Achegámonos ao Colexio Irmáns Villar, agora convertido nun museo. Estamos facendo un museo de pintores que fixeron cada clase. Por exemplo, aquí ao lado de 3 anos A están facendo Menchulamas e do outro lado 3 anos B están facendo Yayoi Kusama. Eu xeralmente non dibuixo moi ben, pero pásamo bastante ben. O alumnado traballou durante todo o ano nesta proposta, o que lles permitiu achegarse á vida e á obra de moitos artistas que antes non coñecían. Este é un proxecto que levamos a cabo ao longo de todo o curso, dentro dos contratos programa, uns programas da Xunta en CPI Innova. É un proxecto documental integrado basado na pintura. O seu nome é Todas pintamos moito. Os nenos escolleron por aulas unhos pintores e pintoras, algúns ourensáns, outros xaponeses. Intentamos ir á proximidade tamén que foran mulleres, porque así tamén nos relacionamos un pouco co proxecto de igualdade que temos. Neste museo, cada un ten a súa función. Eu estou na entrada, estou repartindo entradas para a xente que veña, explicando un pouco, porque estou infantil, despois na segunda planta tamén están as de primaria. Non só estudiaron a eses artistas, senón que tamén se atreveron a interpretar as súas obras e descubriron diferentes técnicas. O centro a maiores tamén logrou implicar as propias familias, pero os nenos e nenas foron os que máis gozaron da experiencia. Os rapaces encantados, e o que máis lles está gustando é poder coñecer aos pintores que están traballando, que viñeron colaborar durante todo o curso coas súas aportacións. E claro, eles normalmente sempre ven a un pintor famoso como algo inalcanzable. E poderon coñecelos, hoxe están algúns deles con nós. Están moi ilusionados, algúns comentaban que non dormiran pola noite.